Chámanme María, máis coñecida como a Chapurrana. Detivéronme esta mañá, un día de feira coma outro calquera. Estábamos nos almacéns do mesón, vendendo viño ao por maior a arrieiros que veñen de ben lonxe. Entón presentouse o xuíz de Partovia, co escribán e varios asientes. Dixeron que xa sabían o que facíamos, que estaba prohibido comerciar fora dos terreos do Couto de Oseira. Meu home Xosé e mais eu respondemos que pagábamos as sisas como manda a lei, ao comendador de Beade, que é quen ten o arrendamento. O xuíz do campo non quixo escoitar. Ameazou cunha multa de 200 ducados se non pechábamos de inmediato. Seica non podemos comerciar no noso Couto de Arcos no Carballiño, que agora Oseira ten unha cédula do correxemento onde di que só no seu campo feiral se pode vender. Non pechamos. Por que íamos facelo se xa pagamos as correspondentes sisas ao comendador de Beade? E foi entón cando mandou aos axentes prenderme. Pero son nada en Flores, e aí as mulleres nunca nos rendemos. A miña tamén era de Flores, e malía casar en Mesego, decidiu vivir na súa casiña, a mesma onde eu nacín. Xosé e mais eu moramos na casa que el construíu na Praza do Cruceiro, xusto onde temos a taberna e o almacén de viño. El é de Rapariz, e dende neno aprendeu o oficio de arrieiro co seu pai, indo e vindo as rías polo peixe e levando o ribeiro. O párroco de Arcos, don Antonio, deixáralle erguer a súa casa añites de morrer hai agora 10 anos. Era unha boa persoa. El ensinou a Xosé, o Chapurrán, a comerciar cos mollos de viño, e ata lle presentou xente forasteira para negocialos. Vivíamos ben, pero agora todo se torceu pola negativa dos frades a deixarnos comerciar nos nosos os terreos cando é a feira. O cárcere e casa de audiencia onde me atopo pertence ao mosteiro. Abaixo están os despachos do xuíz e do escribán, máis unhas estancias para pousada dos axentes cando o precisan. Nunha destas celas, hai unhas semanas estivo preso o famoso salteador de Corredoiras, o que lle dicían o fino. Emboscáronno na Congostra das Grobas, e dis que matou a 2 dos axentes que o foron prender. Seica lle chamaban así, porque ele e a súa gabela sempre lograban burlar a xustiza. Pero esta vez non. Condeáronno a morrer, e o seu corpo aínda sere exposto na picota que ten Oseira na praza do seu campo da feira. Ese é o escarmento de bandoleiros e maleantes con crimes de sangue. Pero ese non é o meu caso, a bofé que non. A min trouxéronme ata aquí porque o novo comendador de Beade non sabe defender os seus dereitos nestas súas posesións. Isto non pasaría con don Antonio, de seguro que non. Penso agora no meu fillo Francisco. O rapaz ten comprometida a boda para o día de Santiago. Agora arrea polo mundo co seu futuro sogro, o Pallón, a miúdo en Portugal na procura do bacallau. Nunca fico queda cando anda na alfándega, pois din que a raya está chea de gabelas e axentes corrompidos. E ben o sei, porque se non confíscanlles a mercadoría, o Pallón ven de erguer un almacén na feiriña, xusto despois da súa casa e o forno da Tomasa. Aí atrás contoume que estaba moi contento co meu fillo, sobre todo como traballa nas feiras coa venda. Estou convencida diso, porque sempre foi moi albelo cos asuntos dos negocios, como o seu pai. E gústame a súa noiva, unha rapaza aleuta e formal que coida ben da facenda. Conto estar para o día do casorio. Diso aseguro por Deus e polas ánimas. Imagino onde iría meu home. Dou por certo que está na casa do Bartolomé. El é o maior arrendatario dos tributos das mercadorías que se tratan no Couto de Oseira. Elévase ben connosco. De mozos, el e Xosé eran compañeiros de esmorgas. Nunha ocasión foran presos a Celanova por andar contrabandeando co sal. Bartolomé, hoxe un home moi respetado na contorna, e ten poder e influencias para falar co xuíz do campo. Ademais, el foi testemuña de que lle pagamos as sisas do viño a encomenda, e tamén sabe exercer de procurador. Bartolomé fixo fortuna coa fábrica e comercio dos coiros, e agora tamén adícase á venda de potes e caldeiros. Cría os seus 3 netos orfos
porque o seu fillo e muller morreron hai anos da tise. De seguro que el vai mediar para me sacar desta zarandallada. Din que ademais vanme acusar de faltar a autoridade. Que dende ata a taberna ata aquí non fixen máis que botar improperios e inxuriar diante do xuiz. Pero é que en realidade, e a dicir verdade, esta non é a primeira vez. É sempre polo mesmo motivo. Hai 2 feiras, no mes do San Antonio, os gardas do campo apresentáronse na taberna para notificarnos o peche. Na mesma dicía que para a seguinte feira aprederían todas as pipas de viño por non satisfacer as sisas correspondentes. Daquela, Xosé arrincou onda ao xuiz para dicirlle que tiña ao día todas as alcabalas que corresponden do arrendamento. Pero o caso é que o xuiz de Partovia ten orde de presionar a todos os arrendatarios de Arcos para que paden dentro do seu couto, e non no da encomenda. En fin, que arranxen entre eles e que non nos metan a nós neste enredo. Os veciños de Flores e Rapariz ben sabemos que dende tempos inmemoriais o camiño real é o que separa ambolos 2 coutos. Incluso hai quen di que o verdadeiro marco é o que está na fonte da praza, que sendo así, ata parte do campo que agora é de Partovia, pois sería de Arcos. Non o sei, pero o que sí sei é que o Seira pretende arrapañar todo o campo do Carballiño. E claro, con elo todas as rendas e beneficios que aportamos os arrendadores. E houbo un tempo onde o párroco de Arcos, don Antonio, non se achicaba diante dos frades. Pero o seu sobriño e novo párroco, don Bernardo, está máis pendiente de reclamar a herdanza do seu tío que de atender as demandas dos seus ferigreses. Seica quedou como albacea dos seus bens e négase a repartir coas netas de don Antonio. Vaya o demo con el. O caso é que os tempos mudaron e os que moramos neste couto de Arcos non temos quen nos defenda. O viño en cuestión nos compramos a Lourenzo Valeiras, un antigo veciño de Arcos do meu home que casou no porto de Ugas. Alá, Lourenzo, dende a súa taberna, é o encargado de cobrarlle o pontádego de Oseira aos arrieiros que teiran cruzar a ponte. Pensei nel porque tamén pode ser outra posibilidade para que medie co abade nesta embrolla. De feito, Lourenzo arrendoulles a eles o dereito a cobrar esa taxa, e ben sei que tamén lles regala algún mollo de viño da súa colleita. Non hai dúbida alguna que el é un gran tratante. A nos fainos bo prezo por sacarlle boa parte do seu sobrante, xa que logo garante toda a venda da tempada. Del contan que tamén sanda bruxerías, pero iso mantenno en segredo para que non lle supoña algún prexuizo. Ademais, el mesmo carrexa as pipas ata a nosa taberna, e tamén é un bo cliente e amigo. Supoño que Xosé tamén pensaría nel. Non vos imaginades o que me ven de acontecer. Resulta que me veu visitar o xove Rafael Pereira, que sei que vén da parte do párroco don Bernardo. Non é que me fada graza, pero son contos do meu home cando recorda a súa nenez en Arcos. O caso é que don Bernardo vese na obriga de mandar alguén para cumprir coa encomenda, pero sobre todo para non faltar o meu home, xa que logo o Xosé dalle boas esmolas. Pero Rafael é boa persoa, e mellor arrieiro. Dende a ría de Noia é un dos que máis peixe trasfega, e conta xa con 4 mulas e 2 carros. Pascua, a súa muller, leva dende nena cocendo o polvo polas feiras. O caso é que lle confiei a Rafael que localizara a Xosé, pero contoume que tamén anda na procura del para apresalo, e que non sabía nada do seu paradoiro. Daquela, preferín non darlle pistas. Cae o día e aínda fico aquí. Cansa xa de esperar. A noite non se vai demorar, e non me fai moita graza ter que dormir nesa cama rillada polos ratos. Dende esta xanela podo ver a calexa que baixa a Flores, e ata distingo a igrexa de Señorín. Lembro cando nesa calexa non había casiña algunha, só algúns pendellos da feira. De nenas, a Benita Obenza e mais eu xogábamos a escondernos entre esas pedras, que aínda cheiraban a queixo. No cabaceiro da eira facíamos o mesmo. Éramos coma cabras brincando de acó para alo.
Sinto nostalgia da Benita. Ela tamén morreu da tise aínda sendo moi nova. Logo estaba a miña curmá, a Gregoria, que de tanto esconderse sempre remataba perdida pola bella ermida do San Antonio, a que está abaixo. Nese tempo en Flores éramos moi poucos rapaces, non máis de 20. E eses dous camiños que suben ao Carballiño eran como se nos levasen ao descoñecido, a outros dominios, que en realidade era así, como sede a ser hoxe. Hai que ver como son as cousas. Eu casei en Arcos, e agora parece que a terra extraña é Flores. Así é. Xa estaba medio dormida cando un son, grave e metálico, espertou a miña atención. Erguínme lentamente, fun cara á reixa para comprobar se aquel ruido fora cousa da miña imaxinación. Non o era. Alí, no medio do corredor, había un garda, quedou na penumbra e apoiado na parede. Ao decatarse da miña presenza, fixo un xesto para que saíra e marchouse, sen máis. Durante un intre dubidei, pero logo puxei a reixa e esta abriuse. Aínda estiven un anaco espreitando ata que decidín sair. Non apareceu ninguén ata a porta da saída. Ninguén. Así é. Pero preguntábame quen podía esperar aí fora. Quen ia ser senón Bartolomé. Xa baixando cara a súa casa, onde esperaba Xosé, contoume o acontecido, que ao final non foi máis ca convencer o xuíz. O xeito de facelo? Non mo dixo. Sabía que a primeira opción de Xosé sería falar con el, e que el estaría disposto a nos axudar. Na súa casa esperaba na porta o meu home Xosé. Os dous, aí mesmo, dixémonos que nunca íamos ceder ás presións do mosteiro. Nunca.